aposta pola universidade pública de calidade e excelente, como un reflexo a Universidade de Santiago, aposta porque hoxe o mundo universitario recolle casi o 80% do I+D máis de Galicia e, por tanto, esa cuestión que é estratégica para o Partido Socialista tense que devolver por vía de financiación. Eu compartín o reitor tamén algunhas das conclusións que tuvemos socialistas este pasado fin de semana na conferencia política, a aposta pola igualdade de oportunidades, algo que empeza agora a poñerse en tela de xuicio por parte de moita xente. Eu non recordaba que houbera casos de alumnos que teñen dificultad para acceder á universidade pola súa situación económica. Non recordaba desde que empecé a estudiar xa fai moitos anos. E esa situación da igualdade de oportunidades foi o que fixo deste país ter unha educación pública extraordinaria e unha universidade excelente, que permitiu formar a moitísimas persoas que axudaron a contribuir ao desenvolvemento deste país. E iso non o queremos perder no futuro. Os socialistas, como lle trasladaba o reitor, queremos seguir apostando pola universidade, considerando que a universidade é estratégica para este país. E, por tanto, en ese sentido, os recortes en financiación, o recorte en número de plazas, os problemas que se está planteando en líneas de investigación, é algo que nosotros rexeitamos e que, además, desde unha posición de sentido común, pero tamén de sentido de Estado, o Partido Socialista vai a defender. Por tanto, a nosa aposta pola autonomía universitaria, que foi a que fixo forte as universidades, é algo que nós temos que preservar. E compartir con el tamén de que os socialistas de toda España decidiron este fin de semana na conferencia política, decidimos que o 5% do Produto Interior Bruto ten que ser un obxectivo a conquerir nas políticas públicas no noso país. E, por tanto, é algo que, sen lugar de dúbidas, vai dirixido ao mundo da educación, ao mundo da docencia, da investigación, da transmisión do coñecemento tan importante como é a propia universidade. Bueno, hai outros modelos. O noso modelo, o modelo do Partido Socialista, é ese, apostar pola universidade pública e, sobre todo, porque a aposta de educación non é un gasto, a pesar de estar en un momento de crise. E a pesar de todos ser conscientes de que vivimos un momento de crisis económica, hai cousas nas que non se pode deixar de invertir. Hai que priorizar, eso sí, hai que deixar de facer unhas cousas para seguir insistindo nas inversións como en materia de educación. E iso é algo que nós non queremos decir que non, e, por tanto, é bom que os galegos tamén sepan que hai outras formas de pensar e outras alternativas para o